Vigo era o centro económico, digamos, do sector naval. Un pilar fundamental para a cidade, sempre foi. Asistían dos hosteleiros moi potentes, como eran Ascón e Barreras, despois estaba Burcano, e despois estaba Freire máis Santo Domingo. O sea, estamos falando de 6.000 traballadores en plantilla. Creo que en aquel momento o que sí tiñan a favor os traballadores era que había moito traballo, moitísimo traballo, que as empresas se peleaban polos profesionais, que o sector non tiña un convenio demasiado rígido, entonces había moito movimento dos traballadores dentro das contratas beneficiados por ese repunte económico que había en aquel momento. Se estamos falando da reconversión naval, hai que entender primeiro as folgas do ano 72 en Vigo. Sin iso non se entendería a reconversión naval. A raíz dos sucesos de Ferrol no ano 72, donde morreron 2 persoas a tiros da policía, pois iso desencadenou unha problemática en Vigo, sobre todo en Vigo e en Ferrol, non? Pero sobre todo en Vigo. Os actos de solidaridade que houveran naquel entonces pois foran maravillosos, foron grandiosos, porque foi unha movilización constante durante un longo tempo. Hubo moitos despedidos, algunha fábrica pechou en aquel momento porque a situación era os peches patronais que se facían de aquela, non? Iso nos levou pois a facer o sector todavía máis forte a nivel de traballo, a nivel de solidaridade, a nivel de compañerismo, porque éramos unha piña. Entonces, é un sector, ou era un sector, porque agora xa non ten nada que ver con eso, era un sector moi unido, que se movía todo ao mesmo tempo, todo hacia o mesmo sitio. Cando había problemas puntuais en unha empresa nos apoyábamos, cando había problemas de sector, que é o que estamos falando, en miras dunha reconversión, estuvo máis unido que nunca, loitando porque este sector, ou algunha empresa deste sector, non desaparecera polo camiño, e buscando as melloras posibles para que aquela xente que tiña que deixar o sector foran as mellores condicións económicas para a súa casa, pois de haber traballado e dado a vida por este sector durante moitos anos. Os políticos consideraban que os hosteleiros estaban sobredimensionados, non falaban das plantillas, falaban de sobredimensionados porque había moitos en España, e o que querían era reducir os hosteleiros. Eso era o que nos contaban. Detrás deso, o único que querían, baixo o meu punto de vista, era desfacerse das plantillas, única e exclusivamente, como así sucedeu. Como así sucedeu. Aquí en Galicia, xunto coa INTG en aquel momento, pois fixemos moitas movilizacións para tratar de mellorar as condicións. O que se quería conseguir, a parte das melloras económicas, pois era meter xente na plantilla. Iso foi totalmente imposible. É dicir, porque o que se pedía era marchan 100, pois que entren 20, polo menos, de aprendices para seguir mantendo as plantillas de traballo. O sector naval fixo moitas folgas, moitos cortes de tráfico, moitas movilizacións, creendo que estábamos facendo o correcto, reivindicando os nosos dereitos, non? Moitas veces nos pechamos en Hacienda, moitas veces na inspección de traballo, nos dormíamos incluso ali, no Concello de Vigo ocupámoslo varias veces.
E unha vez pois decidimos ir a Camsa, mobilizar e paralizar a salida de combustible para a cidade. Conseguímolo, porque empezou a haber a escasez de combustible e iso era bastante peligroso, non? Levábamos 3 días pechados, creo que foron 3 días os que levábamos pechados, e ao terceiro día pois entra a policía con un martillón, romperon as portas e nos desaloxaron en 5 minutos. Tomamos as rúas de Vigo, nos volveron a reprimir, nos volveron a botar fora, pero bueno, cortamos o centro de Vigo por moitos sitios. Daí a grandeza desa solidaridade, desa unión que había no sector naval, non? Hubo asociacións de veciños, sindicatos, comercios, particulares, que sempre estaban aportando un pouco aquelas axudas que eran necesarias en aquel momento, bebidas, comida, roupa en algún momento cando estábamos encerrados, voces de ánimo, sobre todo, que é o que máis se necesitaba en aquel momento. Era unha satisfacción, non? Cando salíamos á rúa e aparecían por outra calle os estudantes manifestándose connosco, iso era maravilloso, ver a xente nova ali con nós, a verdad que iso era moi importante, sí, moitísimo. Sí. Creo que esas cousas son as que deberían de permanecer no recordo de todo o mundo e que eso servirá de espello para Castellón non perdera un papel tan importante como ese. A loita no naval pois sempre foi vista como unha fotografía constante durante moitos anos polas rúas de Vigo. Eu creo que a cidadanía se acostumbrou a esas cousas, aí veño os do naval. Todo isto chega a cansar, claro que chega a cansar. Isto de que facíamos folga por facela non é certo, por suposto. O que queríamos era ter o noso traballo, que se nos pagara o noso salario e punto. Se iso sucedía non iba a pasar nada. Pero as condicións eran as que eran, e como o sector era forte, por iso tamén podíamos facelo, claro. Indudablemente eu penso que sin as movilizacións este sector non se parecería absolutamente en nada o que hai xa en este momento, que xa non se parece nada ao que había antes, pero que isto iba a ser unha selva, seguro. A reconversión inicialmente económicamente para os traballadores foi boa, pero quedaron moitas cousas atrás, moitas cousas atrás. Se desmantelaron as plantillas. Entón, iso sempre ten esa doble lectura, que non... Todos os que estamos no sector naval somos sobrevivientes. Este sector e se fai con sobrevivientes. É un sector moi duro, moi castigado porque hai ou non hai traballo, por cuestións laborales, por cuestións económicas, por decisións de gobiernos. É un sector castigadísimo. Somos sobrevivientes e seguiremos sendo sobrevivientes.